Sentados no peirán abalando, os pés sobre o baleiro, sobre o mar, onde aboian cabezas de peixe coroadas de chíos de gueibotas. Ti e máis eu, silandeiros, a fumar os vapores do solpor. Éramos dúas setas de traxectorias paralelas que imóbeis no infinito das brasas do puente nos uníamos. Os teus ollos de azul celeste a azul marino cambiaban segundo a tardiña avanzaba, e a mula en espiral da miña pipa lanzaba a miña arela tan redonda cada vez con máis calma cara ao alén, como se nos velásemos, noivos, baixo a alta cúpula da catedral do mundo. Xuntos ía embrullándonos a noite que nacía no seu ventre. Da obra Cantigas de amigo e outros poemas ao sudeste do teu corazón. Ábrese un bosco de profundo silencio, onde anjos de zafiro tenden manteis de lúa para ágapes de lirios e magnolias, sob o voo de borboletas e andoriñas de ópalo. No frescor desa fraga as miñas pegadas pérdense ao redor da furna dos sonos de asas longas, e cando descanso a cabeza na almofada das túas pétalas, a dor fica á porta, como un can sen dono. E terra e ceo confúndense nunhas nupcias anteriores ao reptil ondulante e á cólera do deus. Reticencia. Se somos como somos, por que puxo quen a puxo esta arela de sermos de outro xeito no noso corazón? Seríamos felices, conformándonos con sermos como somos, ignorando de que outro xeito podería ser. Ou ben é que non somos como somos, mas quereríamos ser, porque o ser non é o que se é, mas o que se desexa ser é a felicidade, é resignada morte. E é a vida a desgraza de querer ser outra? María Silencio, de O silencio axoellado. Cabeleira de chuvia, ollos de néboa. María Silencio esfarrapada á espreita. Sempre agardando pola noite as barcas. A túa anguria fala con olladas. María nocturna no peirán. Que esperas? Polo día non vives? Naces cada solpor? Caes de primeira estrela? María Silencio sempre dura e muda. Cal é a barca que agarda? Detida no relanzo dun levantar os ollos, polo dique dunha meditación, auga corrente da leitura. O libro aberto cala, cuntan os libros pechos dos estantes, son como o coro na tragedia grega, que no silencio do protagonista, o libro se abre as súas follas, pra entrares nelas o espírito, como abre os brazos un amigo. É o canto da ecuanimidade, arredando, o gran prolífico da palla inútil, o lume que purifica do O silencio ajoellado, saudade dun pasado. Houbo un tempo. Un tempo en que cantaban os paxaros e as rosas florecían ás beiras dos camiños. As ditas, de mans dadas, percorrían o mundo, e eu as bicaba no penasco do hondo e sabía enxoitar o pranto das estrelas. Houbo un tempo en que as mulleres tiñan as pazulas rosadas, e sobre a terra había unha cúpula azul e nela un rosetón de ouro. Un tempo en que a luz non era só unha verba, en que os jardíns eran bosques domesticados por unha man de neve e de pureza. Cando existía a araja, e a pomba, e a mar, e a arela. Foi no país lonjano do abrente da miña vida cando aínda ti non chegaras a ela, peregrina. Do libro Poemas pendurados dun camiño. Ai, as preguntas que endexamais serán contestadas. Vai o río cara ao mar, non pode beber a auga. Todo o que saben os sabios, a min non me importa nada. Un angazo de anos gougos, Fausto, peitea a túa barba blanca. Nen médicos nen xuristas curan o corpo ou a alma. Home, o corpo que quererías, nen drogas nen leixes faltan. O peso da soledade, da obra Futuro condicional. O peso da soledade non é pra todas as costas. Baixo unha luz cenital, o home é un fito senlleiro, un que non se proxecta, atlas que o ceo sostén. Deixa, pois, aos que han mester esa droga vitamínica, O amor, a ilusión, a esperanza, inda que sexa unha sombra. Unha sombra é algo, unha sombra acompaña. Só os mortos non teñen sombra, porque xa non lles dá o sol ou porque están no seu centro. Unha vila ao cabo dun río. Non direi o seu nome, aínda que o lembro, pois non é o nome de ningunha cidade. O río ía en acodo, entre secretos ameneiros, pola terra adentro, chá eucalística. Había unha longa vila de amigos álamos, estendíase a vila, longa, como unha moza en solitario. Os avións voaban sobre a igrexa, e a xente era tranquila, de consuetudinaria fermosura, e ás portas das casas, o tempo nos joellos, as mulleres cosían os días da súa vida. As cousas non son sinxelas. Da obra Cantigas de amigo e outros poemas. Nós poñemos etiquetas: amor, traizón, lealtade. Non podemos prescindir dunha rede que captura a vida en forma de peixe, en forma de borboleta, para podernos nutrir de alimento ou de beleza. Pois somos fame e paixón. E así pasamos os días, superpoñendo vestidos de decoroso saber ao escándalo e inculto nu da realidade en bruto. Mais é un soño a nosa ciencia. Poemas pendurados dun cabelo. Alma enxebre e espida da arelanza, no relanzo de amor espareguida, polas tranzas celestes dos teus ollos, desce na terra os anjos esquecidos. Dun ceo rosa un sol de mel anúnciate. Os cabelos de vidrio a soar, pasas. Flor do vento nas mans do vento amado. Pasas como un ronsel, como un recendo, como un vieiro. Adeus por ti. Bon día, vou ler un poema de Carvalho Calero. O poema titúlase Ti es dese mundo, eu son daquel. Como nos atopamos? Un intre só, somente un intre. E afastármonos logo, deberamos resvar sobre o duro tempo, como dous cisnes branco un, negro outro, que non poden cruzarse. E cruzámonos. E iso é tan insólito, tan contra a lei, e que só unha lei suprema pudo lanzarnos a chocar. Un intre en que se concentrou a salvaxe doçura do universo, no bater subtáneo. Brado mudo de triunfo, agonizante, felicidade tan alta voz, que non se pode ouvir. De onde vimos? Cara onde vamos? Temos un pasado, un futuro. Espero que vos guste. Ola, eu son Lidiana, alumna do Instituto Perdomo de Burela. Vou recitar uns versos de Ricardo Carballo Calero. Está no seu libro titulado Vieiros e leva por título Aperta. Din así: Oh, a xusta harmonía daquela aperta nosa, rítmica, silenciosa, matemática pura, compasada, perfecta. Beizos eran sorrisos, ollos eran olladas, perto dos uns aos outros, sen achegarse a rentes. Toda serenidade. Oh, aperta serena, xeométrica, xusteza, cheia, redonda, tonda, sen ocos, sen arestas. O ser e o deber ser, o real e o ideal. Hegel na nosa aperta. É a primeira vez que recito. Fíxeno o mellor que puiden. Espero que vos gustase. Fixemos a revolución burguesa, fixemos a revolución proletaria, xa non sabemos que revolución facer. Todos estamos aburguesados, todos estamos proletarizados, xa non sabemos que máis hai que estar. Loitamos, pobo, contra a oligarquía, loitamos, operarios, contra o patrón. Fixemos a revolución política, fixemos a revolución social. Despois da luita de estamentos, despois da luita de clases, que luita haberá que facer? Despois da luita na comunidade, procede a luita dentro do individuo. O ollo esquerdo contra o direito, a mao destra contra a sinestra. Da obra Vieiros. Fiestra ao mar e á cidade. O día, branca nao, levou áncoras. Foise cara ao alén do mar polo horizonte. Aínda se ve o seu pau maior, última claridade. No estudio de alto teito do horizonte visíbel, traballa o mar, eterno escultor de si mesmo. O azul cravado ao alto con mil cravos de ouro. Na cidade van por corredoiras xeométricas a tanxer os tranvías igual que os bois lixeiros, soando os seus xocallos. Nas gaiolas de vidro, foco, farol, muxía, os paxaros do sol, o seu canto de luz a aclarar o rincón. Vou ler o poema Futuro Condicional da obra Futuro Condicional de Carballo Calero. Enviareiche esta canción cuando che esqueza. Saberás entón que che amei, cando xa che non ame. Mentres arda no lume teu, tereino oculto. A xama brilará ante ti, cando xa non me queime. Cansado que ao confesar amor, que xa non arde, aguardarei para che ofrecer a che ter esquecido. E se morro sen che enviar, morrín queréndote. Nunca sabrás que che amei, se non che esquezo nunca. Alí onde as raíñas orgullosas entornan os seus ollos abisais como portas de alcova do misterio, viveu o meu escuro corazón unha idade de luz, asolagado nas miradas do ensoño. O meu corazón nao, sentado como un paxe en almofadas de familiar silencio, ao pé dos tronos de ébano, onde elas peneiraban a escuma das súas faldras cintiliantes de asa de cisne e cauda de pavón. Reticencias. Dixo el: propóñoche que nos amemos con amor tolo un tempo indefinido, o que o amor tolo dé de si. Aceitas? Dixo ela. Con amor tolo? Dixo el. Hai outro xeito de amor? Dixo ela. Un tempo indefinido? Dixo el. Quen sabe cuánto dura o tempo? Quen sabe cuánto dura o amor? Non prexulguemos con a razón, con o reloxo, o que é naturalmente irracional. Soñar despertos, sen saber cuándo findará o soño. A iso teño.